Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro nunha xornada na que, como a todos, estamos conmocionados pola traxedia aérea que se rexistraba hoxe ao estrelarse un avión que partira de Barcelona con 150 persoas a bordo, entre elas un veciño da Coruña. E tamén a de hoxe unha xornada de loito en Laxe tralo falecemento de dous mariñeiros da mesma familia. A marxe destas cuestións tráxicas que marcan desafortunadamente a xornada, a nós o que nos toca no Faladoiro é botarlle unha ollada a como están as cousas no político, como está o panorama preelectoral, comezando, por suposto, pola nosa cidade. Hoxe había rolda de prensa para presentar públicamente o primeiro tramo da candidatura de Compostela Aberta, aprobada nas primarias que se celebraron esta pasada fin de semana e que encabezará, como saben, Martiño Noriega, alcalde de Teo e covoceiro de Anova. En esa rolda de prensa, Martiño Noriega pedíalle á oposición, a PSOE e a BNG, que clarifiquen a súa posición respecto aos pactos postelectorais. Será unha das cuestións das que falaremos un día máis na tertulia. Hoxe tamén se falaba moito da integración, de se sería conveniente que se integraran en Compostela municipios limítrofes, o fío dun informe do Club Financeiro de Santiago que defende esa integración de concellos. Veremos que opina o alcalde, candidato do Partido Popular, e logo está, por suposto, a análise postelectoral do ocorrido en Andalucía. Seguiremos tirando conclusións das eleccións andaluzas do domingo, da vitoria do PSOE, ou máis ben da vitoria de Susana Díaz neses comicios. Para falar de todo isto, están connosco a xornalista María Méndez. Que tal, María? Moi ben, gracias, Benvida, Susana. un placer. O licenciado en Económicas, José Ramón Rey Couselo. Que tal? Moi ben, gracias. Benvido, un placer. E o politólogo Víctor Casas, que hoxe debuta na tertulia. Víctor, un placer. Benvido, moi benvido o Faladoiro, e que é secretario xeral de Podemos Compostela. Así que nada, estamos encantados de terte por aquí. Xa sabes que teñamos ganas de que estivera por aquí alguén de Podemos Compostela, e eu espero que esteas a gusto na tertulia e que repitas, por suposto, que é a miña intención, pero xa che adianto que nin María nin a José Ramón lles convence moito iso de Podemos, logo xa o comprobarás ti na tertulia. Habrá tempo para todo. Bueno, pois haberá tempo, efectivamente, para falar de Podemos e de como está a actualidade. Se vos parece, empezamos como sempre, polo noso, por como están as cousas en Compostela e por esa rolda de prensa que se producía hoxe. Martiño Noriega e o primeiro tramo da candidatura de Compostela Aberta, elixida nas primarias da pasada fin de semana, primarias nas que participaron máis de 1000 persoas das preto de 1400 que estaban inscritas. Dicía Noriega que Compostela Aberta ten vocación de liderar o cambio na cidade e sobre pactos instaba o resto de grupos da oposición a que clarifiquen a súa posición respecto ás alianzas postelectorais. Bueno, xa sabemos, Víctor, empezo por ti, que Podemos como tal non se presenta a estes comicios, pero aprobastedes en asemblea apoiar esa candidatura de Compostela Aberta. Así que entendo que, ao menos a ti, supoño, a título individual, te parece un bo candidato Martiño Noriega a alcaldía, non? Digo porque está tamén a recibir moitas críticas nos últimos días. É un bo candidato Martiño Noriega? Por riba da percepción persoal que se poida ter, é evidente que o escenario dende a aparición de Martiño modificou sustancialmente. É dicir, moita xente comeza a percibir que quizáis ese proxecto que está latente en toda a sociedade dunha nova maioría que anela un cambio pode cristalizar neste proxecto de Compostela Aberta do que Martiño é agora mesmo a cabeza máis visible e seguramente sobre a que está máis focos. Ese tipo de ataques pode tamén deberse en certa medida a que está capitalizando parte dese descontento e hai certas forzas que ven con certo recelo esta situación que se está dando.
Pero se me permites un segundiño para puntualizar, porque penso que hai certa confusión acerca da posición de Podemos Compostela. Como dicías, Podemos Compostela non estará nas municipais, e que Podemos Compostela non apoiou a ningún candidato nin nas primarias, nin necesariamente fará unha campaña altamente decidida nas municipais. Eso é unha cuestión que se irá decidindo en función de como Compostela Aberta sexa capaz de materializarse nesa ferramenta de cambio que é necesaria para mudar as estructuras existentes agora mesmo en Compostela, fundamentalmente os equilibrios de poder no Pazo Raxoi. Bueno, como son os politólogos, María Méndez, os Sí, politólogos de Podemos, Sí, Pero tiña que puntualizalo, Víctor Casas, porque é verdade que hai certa confusión, non, na cidade, non? Mesmo nos medios de comunicación ás veces, non? Sí, Que presentamos a Podemos como parte de Compostela Aberta, non é exactamente así, non? Non é certo así, pero o certo é que na última parte da túa intervención a min gustaríame que aclarar realmente entón cal é a participación de Podemos, porque a renglón seguido ti perdón, ves a suliñar que eso depende de cal vai a ser a posición que adopte posteriormente Compostela Aberta. Quero dicir, vos estades simplemente como unha cuestión oportunista de que si Compostela Aberta ten unha posición importante no próximo Consello de Compostela, vos vades a estar realmente aí. Si non ten, entón vos quedades ao marxen. Quero decir, non entendo realmente cal é a posición de Podemos en todo isto. O que sí me parece que hai bastante de oportunismo. Eu califico así, e vamos, pareceme que existe, despois seguirei porque o considero oportunista, non? Falaba Víctor, falaba eu tamén das críticas que está a recibir Martiño Noriega, e dicía el que, pois, o mellor hai un protagonismo de Noriega que provoca esa resposta por parte de outros partidos. José Ramón, ti concordas niso? Ti ves moi protagonista Martiño Noriega nesta pre-campaña? Eu vexo a Martiño Noriega como un táctico. Non coñezo, salvo por oídas, es decir, non son ciudadano de Teo, por tanto, incluso non podo hasta xulgar ou analizar políticamente a xestión de Martiño Noriega no Concello de Teo. Por tanto, aí sí que non vou a entrar ni facer ningún tipo de valoración. Falo de táctico porque é certo que Martiño Noriega, lonxe de presentar un proxecto político para Santiago, desde Compostela Aberta, que está todavía por definir, e algo que ni tan siquiera creo que as propias corrientes de opinión e as propias organizacións que forman parte desta estrategia política negan, porque o proxecto político, repito, de Compostela Aberta é completamente descoñecido. Sí que é certo que está asumindo un rol que se sustenta única e exclusivamente por unha cuestión de tacticismo puro que pasa por, de alguna forma, intentar dar unha réplica, en este caso, o goberno do PP, entendo que facendo un exercicio única e exclusivamente de política ficción. Cuando Martiño Noriega pide públicamente, y manifiesta públicamente cuál va a ser o sentido do voto, de un hipotético voto das forzas que nos imos presentar e que previsiblemente vamos a ter representación municipal, no sentido de si se apoyará a eles ou non, en primer lugar presume que vai ter un resultado que políticamente xa digo está por ver, a non ser que efectivamente Martiño Noriega teña unhas habilidades extrasensoriales que o resto de personas normais non temos. Quizáis teñen quizas que indican por onde as enquisas en España, e nos procesos electorales, e acabase casi de demostrar en Andalucía. É algo habitual, non? Acabase de demostrar en Andalucía. É o habitual. Ben, no, pero de todos os sitios é unha cuestión. Non vas a salir con espírito perdedor. No, eso en absoluto. Pero de aí a aparecer, non sei se por unha cuestión de urgencia, non sei se por unha cuestión de necesidade imperiosa de facerse notar, pero que é certo que noto nos últimos tempos, incluso en Podemos, non a nivel local, pero sí a nivel nacional, sobre todo nas manifestacións de algúns dos seus líderes, vémoslo no caso de Andalucía, donde incluso Rejón, despois dos resultados electorais, non tiña moi claro e asumía como propio un discurso ata fainada, porque incluso se sigue manexando ahora da dereita, que é o del pueblo subsidiado, pero noto, volvo a repetir, es decir, como unha especie de urxencia inmediata por parte de esta autoproclamada esquerda rupturista, de facerse notar no tabuleiro político e, sobre todo, e para nós pasa fundamentalmente, entendemos das ausencias que poden ter, por a presentación dun proxecto político de goberno para esta cidade e de transformación para esta cidade. No caso de Compostela Aberta non o coñecemos, no caso de outras organizacións
coas que evidentemente non coincidimos no político en absolutamente nada, sí coincido. Temos que decir que o PP foi desafortunadamente para a cidade, pero ratificado de forma mayoritaria por os ciudadanos fai 3 anos ou 4 anos, e no caso do goberno socialista, que ten gobernado e transformado esta cidade durante 25. Bueno, Por lo tanto, eu pido única e exclusivamente que se fale de política, que as urxencias personales e as estrategias de tacticismo puro de algúns, pois que queden supeditadas ao interese real da cidade. Non? Bueno, estamos falando no debate dos nomes, pero hai que falar tamén efectivamente de proxecto de cidade, e supoño que agora tamén empezaremos a falar de todo iso, non? De proxectos. Pero xa resulta paradóxico que cando un se vai a presentar como candidato a xestionar un concello, o primeiro que se lixa e o primeiro e o fundamental sexa a persoa antes do proxecto. A min pareceme que debería ser ao revés, que antes moitísimas persoas puxéronse de acordo nun proxecto de cidade o que queren realmente para esa cidade e despois elixen a persoa. Soanme, eu estou de acordo con José Ramón en ese sentido, soame a moi tacticista o feito de que eliximos unha persoa, sacamos como da chisteira un coello e despois vamos a facer en torno a eso o programa. Pareceme bastante, sobre todo cando estamos un espazo tan limitado, porque falta prácticamente un mes e pico para as eleccións. Creo que había que plantexar a vida política un pouquiño máis serio. Ou seja, isto de chegar por chegar tamén vai a ter un costo. A ver, ben, Víctor, que opinas de todo o que estamos a falar? A ver. Bueno, moitas cousas que non A estou ver, de acordo, te pero apuntaches sí, alguna? apuntei unhas cuantas. Fálase dun proxecto de cidade. O proxecto de cidade non ten tampouco moi claro se realmente o proxecto de cidade que lle gustaría a cidadanía o que hai enriba da mesa actualmente materializado nesta última legislatura, vamos. Custaríame creer que exista moita xente, incluso votante do Partido Popular, que teña unha certa sensación de orgullo coa xestión que se levou a cabo nestes últimos 4 anos. Custaríame creer tamén que un porcentaxe importante desa xente non entenda que son precisas unha nova forma de entender a relación dos cidadáns ca política. Custaría moito entendelo. Podo estar trabucado, pero custaría moito entendelo. A cuestión do proxecto de cidade que pode encarnar Martiño Noriega, bueno, hai que ter en conta que estamos nuns tempos, aínda que moitas veces non se quera ver, onde non sirve para analizar a realidade as lentes antigas. A que me refiro? Actualmente hai na sociedade un conxunto de xente dispersa, difusa, que moitas veces ten moito que aportar en base a un coñecemento sectorial de certas temáticas que poden ser parte dun proxecto de cambio. Eso é a gran novidade. Que pasa? Que os proxectos que están en riba da mesa actualmente, por chamarlos de alguna forma, transformadores, o que fan é devolverlle a palabra a xente. Están logrando un feedback, unha volta e unha chegada de aportacións altamente significativas. E digo por experiencia propia porque na organización temos moita xente que non directamente, pero dunha forma está interesadísima en participar, en aportar, en facer chegar os seus coñecementos. Cal é a diferencia? Que na lista que se presenta, por exemplo, hai moita xente profesional e con unha cualificación altamente recoñecida dentro de certos sectores. Que estamos poñendo en dúbida que esa xente non vai ser capaz de xestionar unha cidade cun capital simbólico moi importante, pero con unha poboación limitada, estamos falando de menos de 100.000 habitantes. Custaríame moito creer que a xestión feita ata agora será superior a que poida facer certa xente cunha cualificación. Pero, Víctor, aquí non estamos a discutir, por Dios, a valía das persoas que se presentan nas formacións políticas. Aquí o que estamos a discutir é que as formacións políticas, xeralmente, cando se presentan ante a sociedade, fanno con un proxecto. Porque é verdade que hai moitísima xente valiosa, pero os que queren agora chegar e os que tamén estuveron, houve moita xente valiosa. Ou seja, eso non desprestixia a nada. O que sí me podes decir eu non estou de acordo co modelo que está, eu vou a plantexar outro, pero me tes que decir que modelo. O mero feito de capitalizar e de rentabilizar o descontento, é dicir, vamos todos a xuntarnos porque estamos moi descontentos, vale? E despois que? Pero que me presentas? Que plan me presentas ti a min? Si non o tes, entonces ao mellor o que tes é que facer é madurar ese proxecto e despois presentarte á sociedade. Mira, o feito de que un líder como Martiño Noriega preséntese hoxe ante a cidadanía con unha lista electoral e simplemente, pareceme que o máis importante, o titular sexa que o que está pedindo da oposición é que clarifiquen a súa postura de se van a levar ou non pactos a posteriori despois das eleccións,
Bueno, é que, francamente, xa me di bastante desa persoa. O sea, se vostede se está presentándose diante da sociedade, dígame que proxecto ten para aglutinar a xente no voto e que lle voten a vostede. Agora, o mero feito de decirme se os restos van a pactar ou non van a pactar, que me está a suxerir? Que o que realmente estamos a xogar é a decir onde quedo eu nese futuro xogo de pactos ou non pactos que xeralmente se levan a cabo despois dunhas eleccións. Sí, bueno, a ver, que remata Víctor, logo simplemente quero dicir, creo que quere seguir con nesta a verdade é que dicir que desa rolda de prensa o titular é pactos, o titular para quen quera ver nesa frase o titular. Quer dicir, xunto a eso houve un conxunto de propostas que non pasan necesariamente por unha afirmación do resto das forzas de cal van ser o seu posicionamento a posteriori. Entón, quer dicir, os pactos poden ser unha cuestión, pero non penso que sexa o que poda, dicirlo así, resumir a rolda de prensa esta mañá, que non era únicamente de Martiño, senón que era unha candidatura que se está presentando despois dunhas primarias nas que participan máis de 1000 persoas. Martiño, non? Bueno, pero está claro. Xa, pero a cuestión é que eso é un pouco, quizáis, o que tamén parece que, como incidía antes, as lentes de antes non serven. Estamos ante un proceso no que hai moita xente que de outra forma non participaría que agora ve a política dunha forma moito máis próxima. E a forma de participar é implicándose dunha maneira que antes parecía impensable. Entón, eso, no último termo, aínda que entendo que a nivel mediático sexa moito máis fácil sintetizar as discrepancias en base a caras visibles, hai proxectos de moito máis calado. Que é o que fai que xente independente que nunca se mobilizase agora de un paso? Quizáis porque entende que agora mesmo para eles hai un espazo. Esa pode ser unha diferencia. Por eso parece un pouco, non sei dicir tendencioso, que o resume sexa pactos. A política, ata lo de agora, estuvo salpicada de moitísima xente independente que se integrou, saiu e entrou na política en diferentes momentos como unha cousa normal. Que non inventades nada, queres dicir, non, María, queres dicir, non inventades nada, non queres dicir. No, por favor, non é algo novedoso. Logo sigues, Víctor. A ver, José Ramón, que quere apuntar tamén. Moitísima xente independente está hoxe. Mira, eu non quería singularizar esta miña intervención. Pero eu sí que teño dúas visións fundamentais, non? E eu teño comentado en algún programa. E eu creo que o que é sustancia, por lo menos parte do meu pensamento político. O primeiro é saludar democráticamente cualquier tipo de manifestación ciudadana, organizada, autoorganizada, formulada desde unha perspectiva política clásica, moderna, rupturista, etc. A mí isto me parece saludable. Eu saludo, de verdad, como ciudadano, antes que socialista, ou que entendo que tamén o término socialista e ciudadano mesmo, pero saludo a multiplicidade de propostas políticas en Santiago. Por tanto, saludamos a Compostela Aberta, seguro. E despois teño outra máxima tamén fundamental, que isto sí que é unha visión moi particular desta doutrina Estrada que facían os mexicanos, que non inmiscuirme na política orgánica e como se fan as cousas nas organizacións políticas que non son a miña. Dito isto me fai tamén libre para decir que eu, cando a irrupción de Podemos, eu vin con interese, incluso interese desde o punto de vista intelectual e político. Pero sí que creo que marca seguramente un antes e despois político, non vou explicar. Me parece saludable algunhas das medidas e das propostas que se fan, incluso en termos de funcionamento interno. Me parece interesante, podo coincidir contigo, cando falas das gafas de ver a bella política. Eu non creo tampouco na bella política. Eu saludo esa nova forma de facer política. Incluso me gustaría que se legislase nese sentido. E que, por exemplo, cuestións que todo agora parecen como moi novedosas, que nós vimos poñendo en práctica de fai moito tempo, como son primarias, como son limitación de mandatos, etc., sea unha cuestión por lei, como en Alemania, ¿no? Por lo tanto, desde esa perspectiva, créeme que podemos coincidir en moitos aspectos. Dito isto, non entendo como se nos pode decir ou se pode única e exclusivamente etiquetar a estrategia política de Compostela Aberta ao marxe do tacticismo que eu facía referencia, argumentando única e exclusivamente que hai, efectivamente, feedbacks e inputs que chegan de xente independente. No Partido Socialista eso pasa, seguramente no PP tamén. Non somos os únicos que recibimos inputs e aportacións de ciudadanos non organizados, porque todos os partidos se nutren deso. Ao final, chegamos a unha situación onde nos poñemos tan alto o listón político que aqueles que nos dedicamos á política que temos como casi vértigo. Acaso non somos ciudadanos? Acaso non hai socialistas no paro? Acaso non hai compañeros e compañeras de Podemos no paro? Claro que hai, e claro que sufrimos todas as realidades moi concretas e determinadas. Os políticos non son raras avis. Eso para empezar. E outra cuestión, mira, é
hai un tema que son as regras do xogo e que debe ser fundamentais, que é o respeto aos adversarios. Nos sentimos nestos 3 ou 4 anos de desgoberno do Partido Popular, de goberno fallido do Partido Popular, a responsabilidade que asumimos e que creo que democráticamente fixemos e levamos a cabo de forma solvente, que é facer unha oposición en circunstancias absolutamente moi complicadas. E cando nos o facíamos, nos tiñamos que sufrir tamén aqueles que argumentaban que éramos o mismo que o Partido Popular, cando non hai ningún solo episodio vinculado á corrupción política e de xestión municipal do Partido Socialista, ningún solo. Iso non estaba, iso sospeita. Pero, sin embargo, foi un dos argumentos e ideas forza desa esquerda rupturista, incluso de Martiño Noriega. Mira, eu vin a proposta e o manifesto político de Compostela Aberta. E o que dicen son generalidades e máis, cando se fala de transparencia, cando se fala de boa praxis, etc., si se pretende de alguna forma que sea unha cuestión exclusivamente unilateral, verás como Agustín Hernández en 2 días e se la dalice da buena práctica. E non lle podemos negar. Claro. Víctor, María, algunha cousa máis? Non sei se a Víctor llegaba a algunha cousa. Sí, eu se me permites un segundo. Aquí falábase un momento, xa volto case máis á organización Podemos Compostela, de oportunista. O apoio non vai depender do resultado final nas eleccións de Compostela Aberta ou non. Nos o que entendemos é que estamos nun ciclo político, que agora trataremos unha deses fitos como son as eleccións andaluzas, na que estánse modificando sustancialmente as relacións e correlacións de poder. Entendemos que o desencadenante desa modificación nesas relacións ten que ver cunha cidadanía que maiormente comparte certos acordos. Podemos chamar certos consensos por oposición. Ten moi claro que non quere. Eso actualmente ten unha forza tan grande como para poder artellar alternativas ao que hai. Xa, ainda que sexa un pouco simplista, partimos dese primeiro punto. A cuestión é que dende Podemos Compostela, e penso que seguindo unha estrategia que aprobouse na Asamblea Vista Alegre por máis de 100.000 persoas, é que se queremos que o cambio sexa posible, temos que ser moi cuidadosos. E temos que darlle carta e validez a aquilo que sexa moi similar ao que nos defendemos. Isto é, unha nova maioría popular que non sexa, pois, algo que recorde a bella política, que implemente medidas relacionadas coa transparencia, coa participación, que non deixe espazo para a corrupción, e, en último termo, que xere unha nova identidade. Porque aquí falábase de programas e demais que básico está se creando, pero que se demostrou a partir das eleccións europeas é unha cousa que moitas veces quedou de lado, é que as emocións tamén xogan un papel crucial na política. Entón, ser capaces de ilusionar pode ser tan importante de cara a modificar un escenario electoral como ter o programa máis perfectamente perfilado. Hasta tal punto eso que en estos momentos o maior activo que ten Podemos é a ilusión da xente, nada máis, porque despois a nivel programático deixa bastante que desexar. Sí, bastante que desexar. Pero bueno, pero imos a ver, si é tan claro que digamos que esa forma de facer política nova é unha opción que vos defendedes e que queredes levar a cabo a práctica, o que tiñades que facer era presentaros con a marca Podemos a unhas eleccións municipais. Non en esa confluencia multi-ideolóxica, vou a decir, na que confluyen 20.000 formacións políticas, corrientes, plataformas, colectivos, etc. Non. Para facer política como vos queredes defender, pois hai que mollarse, presentarse con marca Podemos a unhas... No, o que pasa é que hai demasiado risco, entón vamos a esperar a Xerais que ten maior rentabilidade. E despois hai outra cousa. A ver, breve. Breve, xa remato. A min, francamente, son tamén das que penso que o señor Martiño Noriega, que aposta claramente por esta opción, o que tiña que estar a estas alturas facendo mostras de coherencia absoluta de praxis política e haber dimitido xa da alcaldía de Teo e adicarse exclusivamente á súa candidatura, que é o que ten que facer. Eso tamén é unha mostra de praxis política e de ética profesional. Eso tamén está a dar que falar, José Ramón? Non sei se te concordas con María ou... Eu, neste caso concreto, isto foi unha das denuncias que se ten feito por algúns ex-dirixentes e pasado, o sea, vello pasado do Partido Socialista. Eu non coincido. Falas de Sánchez Bugallo, non? Imagino. Non coincido nesa percepción. Creo que, en todo caso, é certo que
o nivel de influencia... ¿No te parece tan importante? No me parece tan importante. Creo que el nivel de influencia a 2 meses, ¿no? Prácticamente, si e casi coa Cámara disolta. Si eso o chega a facer un representante do PP... Estás todos os días aquí denunciando unha situación de doblete político, María, de que hai que abarcar o poder, de que non sei que non sei quanto. Porque creo que, vamos a ver, eu creo que en política non todo vale. Bueno, iso non concorda su candidato a alcaldía, Exactamente, en política non todo vale. Mira, eu o único que dixen... A ver, María, o único comentario que fixen no seu momento e a única comparación que fixe de Martiño Noriega como alcalde de Teo e, digamos, a súa presentación como candidato por Compostela Verde para a alcaldía de Compostela ou para a alcaldía de Santiago era algo así como a doutrina Telmo Martín, que pusiera en práctica este exalcalde de Sanxenxo cando se candidatou a Pontevedra. Foi o único, digamos, comparación que fixen, que ademais é unha comparación certa. A partir de aí, que Martiño Noriega seña como é, aínda a día de hoxe, alcalde de Teo, e que isto invalide para facer campaña electoral ou presentar un proxecto político para Santiago. Non invalida. Non é estéticamente aceptable. Non me parece. Hai moitas cosas en política que non son estéticas, coas que seguramente tú e eu podemos estar de acordo, aínda que temos disentido, como, por exemplo, ter unha maioría de concelleiros non electos, e aínda así é legal. Por lo tanto, non se pode... Claro, María, no, por eso te digo. Non se pode ir de purista e falar ca boca chea de facer unha nova práctica política, despois ti facer, en fin, este tipo de... Eu non critico, non me parece unha cuestión fundamental. Me parece máis preocupante que a día de hoxe, a 2 meses das eleccións, non coñezamos, salvo perfis de carácter personal absolutamente respetables, dos que non dubido, como non pode ser de outra forma, da súa capacidade profesional, no político está por ver, que son os 10 primeiros candidatos e candidatas de Compostela Aberta. É dicir, xa digo, non dubido das súas capacidades personais e profesionais, estará por ver a política. Me preocupa máis que se me pida a min, como militante do Partido Socialista e como responsable, ou como parte, digamos, de organización a nivel dirigente de Santiago, que nos posicionemos políticamente con alguén que non sabemos nin tan siquiera que tipo de programa ou proposta vai facer para a cidade. E que se me intente marcar os tempos políticos. Eso sí me preocupa máis. Víctor, que temos que ir case publicidade. Alguna cousa que che quede por apuntar? Sí, unhas cuantas, pero tampouco teño moi clara. Resume. Claro, eu como non veño a defender directamente a Compostela Aberta, senón co que se di que de Podemos debería estar nas municipais, sería excesivamente pretencioso que unha organización que non ten ningún ano de vida poda presentarse en 8.000 concellos, a marxe de un error estratégico garrafal. Error estratégico, sobre todo error estratégico. Por suposto, presentarse. Eso sí, claro, error estratégico. Evidentemente. A ver, sí, Víctor, sí. Sí, evidente que sería un error estratégico, porque non sei se coñecemos un pouco o funcionamento de Podemos, é o fácil que en povos pequenos facerse co control da marca Podemos. Sería moi sinxelo, entón hai que ter moito cuidado de que non se manche. Sobre todo, tendo en conta de que estaba xa en funcionamento ou en marcha certos proxectos municipalistas que encarnaban perfectamente a lógica de Podemos. Isto é, xente proveniente de movementos sociais, de movementos veciñais, con alta representatividade no tecido asociativo, que xa estaban empezando pola súa conta un proceso de enclave municipalista. Se eso funciona, Podemos ten que estar aí apoiando. Se o que hai é únicamente unha cuestión que vai replicar as lógicas antigas, aí non estaremos. Deixámoslo aí, facemos pausa para a publicidade, a volta analizamos xa o escenario que deixan as eleccións andaluzas, así que pequeniño descanso, non marchen, volvemos de contado. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no faladoiro hoxe na compañía de José Ramón Rey Couselo, de María Méndez e de Víctor Casas. O
politólogo que é secretario xeral de Podemos Compostela, que hoxe debuta no Faladoiro. Quedanos 20 minutos de programa, primeira parte falando do noso, segunda parte falando das conclusións que hai que tirar das eleccións andaluzas e do triunfo de Susana Díaz. Non sei se triunfo con matices, logo nos dirá María Méndez, a xornalista da mesa, como vela, pero entendo que triunfo moi celebrado por José Ramón Rey Couselo, polo que quero empezar. Bueno, dirá que vai gobernar en solitario, e o PP xa dixo hoxe que non vai votar a favor da súa investidura, así que, bueno, pois veremos que fan Podemos e Ciudadanos, non? Se non, pois esa investidura será en segunda volta. Bueno, en fin, veremos que pasa. Sí, seguramente vai a ser en segunda volta. O triunfo de Susana Díaz e do Partido Socialista en Andalucía incontestable. E no seu conxunto, como di Pedro Sánchez, non? Creo que... No conxunto do partido tamén, non? E a mí me resulta complicado singularizar o triunfo do Partido Socialista en Andalucía ou, neste caso, na figura exclusivamente de Susana Díaz. O sea, que é unha candidata excepcional, que eu creo que fixo unha moi boa campaña, que eu creo que sí, que arriscou notablemente cando adiantou as eleccións, pero, bueno, ao final o resultado creo que bo, sobre todo, bo na situación na que políticamente estamos. É dicir, hai unha cosa na que eu creo que tamén hai que ser honesto na propia análise política e dos resultados electorais. É dicir, o Partido Socialista na Andalucía nos últimos 7 anos se ten deixado ni máis ni menos que 700.000 votos polo camiño. Temos un resultado en votos de 1.400.000, que é o resultado máis escaso, digamos, de todas as convocatorias, non, as que temos acudido. E, bueno, si é certo que hai unha nova irrupción de formulacións políticas diferentes. Sí que considero tamén que hai, sobre todo, un clarísimo perdedor e un resultado desde o punto de vista político de un hecatombe, que do Partido Popular e de Moreno Bonilla. Hai un resultado moi bo para Podemos, seguramente menos bo do que esperaban, pero veremos resultado... que opina Víctor, pero sí que parece que hai certo sabor a decepción, non? Resultado importante e sobre vale, todo... Vale, aquí hai un resultado importante, efectivamente. E sobre todo e fundamentalmente creo que hai un resultado francamente moi bo para Ciudadanos. E aí sí que hai euforia clara. E sobre todo hai unha cuestión. Mientras teña a sensación de que o voto de Podemos en Andalucía seguramente ven de Izquierda Unida e do Partido Socialista e tamén da abstención, certo que estos ciudadanos con esa especie de política transversal e picando na esquerda, na dereita e en casi todos lados, posiblemente teño a sensación de que se pode consolidar como unha referencia a dereita ou a esquerda, da igual, do PP, pero en todo caso sí do centro conservador, a diferencia de Podemos, que sí que, a pesar de, bueno, facer esa proposta, digamos, de política máis transversal e non izquierda e derecha, sí que teño a sensación de que está, bueno, pues, digamos, moi escorada a esquerda política. A ver, deixámoslo aí para a primeira aproximación. A ver, María, ti que análise faz? Bueno, con algunhas matizacións estou de acordo ca análise xeral que fixo José Ramón, pero, bueno, o que sí é certo é que máis que a figura da lideresa, o que está claro que o Partido Socialista leva facendo 33 anos de campaña electoral en Andalucía. Eso, que dúbida cabe, texe unha estrutura clientelar que de feito existe e que é moi difícil, por suposto, de modificar, aínda ca irrupción de partidos de novo cuño como Podemos e Ciudadáns. O que sí é certo que tampouco, digamos, foi unha ganancia triunfalista, tendo en conta que perdeu 4 puntos porcentuais sobre as anteriores eleccións e, ademais, deixou no camiño uns 123.000 votantes. Non, por tanto, revalidou a ganancia das últimas eleccións. O que sí é verdade que hai que pensar que todo un prodixio da naturaleza que ganara o Partido Socialista, tendo en conta que unha comunidade autónoma con un 34% de paro, con unha situación a terceira comunidade con maior débeda, e, ademais, unha comunidade autónoma que acumula 1.000 imputados, non, agora chámase investigados, e con un fraude que está estimado, posible fraude, en 6.000 millóns de euros de mala xestión de recursos públicos. Por tanto, sí que é un prodixio de naturaleza que con todos esos adicamentos Susana houbera, digamos, revalidado que o Partido Socialista gañara. O que sí vai a ser complexo, eu supoño que vai a ser agora
o tema do seu mandato, porque non hai que esquecer que vai estar supeditada a pactos que imos a ver como se fragúan, que en calquer caso non se van a dar antes das próximas eleccións municipais, porque a ningún dos outros lles interesa en estes momentos posicionarse, pero que despois vai a ser unha candidatura, digo eu, un mandato bastante angosto. Se queres matizar brevemente, que temos a Víctor agardando, que... Teño a suerte de ter coincidido en tantas ocasións con María, que ao final xa casi... Que xa vas coñecendo, non? Sabes por onde vai ir, non? E entón eu que me vou a permitir facerlle unha suxerencia, ademais xa teño aquí as anotacións, está fotocopiado, e vou facer entrega este formal... Teñemos que separar como no cole, porque xa... De un artigo que se titula tal cual, ni cautivo ni sumiso, una investigación desmonta los mitos sobre el voto de Andalucía, que de 4 investigadores de varias universidades andaluzas, concretamente coordinada por Salvador Cruz Artacho, y otro artigo de Braulio Gómez que dice textualmente la falsa leyenda de los votos cautivos. Entonces ahí se establece, no caso concreto de este de Artacho, falase incluso de evolución do voto de Andalucía dos anos 91, no 91 do século XIX ou 2008, e no caso de Braulio Gómez fai un estudio pormenorizado e desmonta, además, as argumentacións das que acaba de falar María. Non é Andalucía de las pitas de las que hablaba Esperanza Aguirre. Claro, por eso... No es la Andalucía de la que hablaba Durán y Lleida. Por eso Andalucía ten un instrumento... No, pero ti falasme de un estudio de ensayo, posiblemente que se fixo. Ahora eu vouche a falar de outra cousa que é constatable, que son cifras. Mira, en Andalucía existe un instrumento que se chama PER, que ningún goberno atreveuse a desmontar, e que ti sabes que é unha subvención generalizada generalmente a xente do ámbito agrícola, pero que afecta a outros muchos sectores. Escoita un momento, a presenza do sector público en Andalucía é a maior de toda España. Ali están empregando en torno a un 22% da poboación, mentres o resto do país está en torno ao 16%. Vouche a decir máis. É a comunidade autónoma onde maior empresas, chiringuitos, sociedades, entes e institucións públicas existen. Dan casi traballo a 200.000 personas. Eso é a película clientelar que teñen en Andalucía. E tamén a comunidade autónoma dos enfermos de hepatitis C reciben a súa medicación. Sí, claro. É normal. Donde os nenos non morren de fame. Non morren de fame. Os nenos están escolarizados. En ninguna comunidade autónoma morren de fame. En todas as comunidades autónomas os rapaces están escolarizados. Todas as comunidades autónomas están escolarizados. Non me seas demagogo, que eres moi inteligente. Non me seas demagogo. Por favor, logo aclarades que vos teñen que poñer un biombo aí no medio. A ti só vouche a pouco, Víctor, o resultado de Podemos, eses 15 deputados. Bueno, o primeiro que... As enquistas tamén pronosticaba máis. O primeiro que hai que dicir é que pasar de 0 a 15 nunha estructura que ten menos dun ano ten todo o mérito do mundo. Está claro. Entón entendemos unha cousa que xa se dixo un pouco antes, non? Estamos nun ciclo político que non é lineal. É dicir, entendemos que existe unha maioría que pode fraguarse e cristalizar nunha maioría política, que detectamos un deterioro das forzas ata agora hexemónicas no panorama cunha perda de en torno a 20 puntos, entendemos que sí que, por dicirlo así, non se acadou o obxectivo en Andalucía, que era ter unha irrupción moito máis importante que permitise ter labores de goberno, que non vai ser o caso, pero entendemos que temos un escenario cunha morfoloxía irregular, que non todo vai ser lineal, e que isto non hipoteca para nada unha estrategia que está seguindo pos seguintes comicios. Dito isto, tengo que dicir que estou máis ou menos de acordo con bastantes cousas que se dixeron aquí. Penso que non é... Sería entrar nun debate un pouco turbio falar de estrategias, estructuras clientelares, porque eso permitiría replicar ese discurso en moitas comunidades, non únicamente en Andalucía. Entón, bueno, penso que non ofrece ninguna variable analítica importante o feito da estructura clientelar, porque xa digo, pode revertirse, utilizarse perfectamente no ámbito aquí máis inmediato ou noutras comunidades onde outras forzas... Non, porque non houve ninguna comunidade que repetira durante 33 anos o mesmo goberno. Non houve ninguna comunidade, por tanto é máis difícil imputar esa estructura clientelar. Espera que remate Víctor, logo José Ramón. Sí, Víctor, sí. Con respecto, nunca tildaría de fracaso para nada o resultado en Andalucía.
É insuficiente, é certo, non se podemos estar todos de acordo, fundamentalmente, porque, a diferencia de outras forzas, Podemos nace con unha vontade gañadora. Se únicamente se analizan as reaccións inmediatas nas diferentes forzas que estarán presentes no Parlamento andaluz, verase que a de Podemos hai unha certa satisfacción polo traballo en feito. Somos un partido autofinanciado, que ninguén se esqueza, non lle demos nada a xente, salvo a xente, aos bancos non lle demos nada. Ese traballo de campaña diario sí que exteriorizouse no día das eleccións, con as declaracións en certo grao satisfeitos co resultado, pero conscientes de que é insuficiente, pero sobre todo entendendo que o ciclo político no que estamos no Estado español é máis longo e que isto é un paso máis e que non se vai replicar exactamente nin extrapolable este resultado ao resto do Estado. Por aquí. Só un momento, a min o que me gusta de Víctor é esa puntualización que fai que Podemos ten vontade gañadora. Os restos dos partidos que se presentaron ás eleccións foron todos a perder. Vamos, ningún teña vontade gañadora. Paréceme que, vamos, quero decir que todos os partidos que se presentaron ás eleccións tiñan vontade gañadora. O que si é certo, todos. O que si é certo, Víctor, é que evidentemente hai algúns partidos que teñen unha maior trayectoria, teñen un maior, digamos, afincamento, son máis coñecidos e, por tanto, claro, a mellor son resortes que favorecen que permanezcan. Agora, vontade de gañar tiñan todos. En calquer caso, non vos preocupedes porque como Susana Díaz vai a ter que pactar, Podemos, estou segura que acabará pactando con que sexa para acabar Víctor Rise, Víctor Rise con incredulidade. Entonces, aí sí que realmente chegaredes ao goberno. A ver, José Ramón, logo me di, sí, a ver, por aquí. Era un dato que antes non recoñecendo, e sí que non, digamos, non enmendo a miña argumentación previa do resultado de Podemos e dos 600.000 votos e dos 15 diputados e diputadas, que é un dato moi salientable. Sí que é certo que as expectativas, incluso, de goberno hipotético de Estado, nas eleccións do 9 de decembro, eu sí que creo que se acaban de ver, independentemente que non se pode extrapolar, etcétera, etcétera, pero sí que me temo que se acaban de ver máis ou menos limitadas. É dicir, nas anteriores eleccións xerais, ni máis ni menos que da porcentaxe total dos votos recibidos polos grandes partidos nas eleccións xerais, o PP recibe a Andalucía 18,30% e o Partido Socialista 22,8%. O Partido Socialista recibe ni máis ni menos que dos casi 7 millóns de votos que tuvo 1.600.000 de Andalucía. E o resultado foi catastrófico para nós. Eso é unha cosa. E despois, mira, outro tema. Eu non seguín especificamente a campaña de Andalucía. Sí que as ideas forza de Susana Díaz, sí que a xestión política de Susana Díaz, a pesar de que se intenta de alguna forma denigrar ou como ningunear, pasa por unha posición moi firme, por combatir a corrupción, por transparencia, etc. Por eso fixo un aforamento especial a Griñán e a Chávez, por eso, ten un interés en combatir a corrupción increíble. Mira, hai unha cosa fundamental en Andalucía e que ten pasado o Partido Socialista. O Partido Socialista fixo esta campaña, xa digo, dos poucos datos de campaña que coñezo, pero Susana Díaz sí que foi unha campaña moi en clave andaluza, moi en clave de identificarse a Andalucía por encima de todo e os intereses dos cidadanos e cidadanas de Andalucía por encima de todo. É dicir, eso non entra en colisión coa idea que ten Susana Díaz e perfectamente defendida de España. Isto é así. Por tanto, non vamos a caer en veleidades e cosas raras. Sabes que ten moito de estrategia. Pero, sobre todo, hai unha cosa fundamental que Víctor, igual, eu creo que pode coincidir comigo nesto, no sentido de que non hai unha proposta, digamos, andalucista ou regionalista pura, non? Na Andalucía había o Partido Andalucista, pero está reducida a nada. E esa identificación da terra, das costumes, etc., non nacionalista, non estou internacionalista, pero, digamos, regionalista e máis, e Andalucía por encima de todo, sí que é algo que ten asumido o PSOE. Por lo tanto, sí que hai un voto moi en clave andaluz que do PSOE. Por lo tanto, sí podemos entender que estos 30 e pico anos non sean exclusivamente de voto cautivo, como se dice, que sei que non o son e que varía, bueno, por unha exageración, sino que son de cidadáns e cidadáns que entenden que o Partido Socialista e Andalucía é casi un feito indisoluble. A ver, brevemente, que estamos... É como a cousa do PPDG, non? Era a cousa de autoidentificación que decía Fraga, non? Non sei se convenciches, pero eu entendí o que querías decir. No, para nada, porque el ademais, estou seguro que me daría razón fora de micro, pero quero apuntualizar só un momento unha cousa que se nos esqueceu que é importantísimo no efecto de Podemos en Andalucía,
que non sei tanto se pesou que sexa unha alternativa nova, sino o feito de que Esquerda Unida tuvo unha gran debacle. Eu aí creo que sí que pescou moitísimo no caladoiro Podemos de Esquerda Unida, que de feito supoño que ao final será co que se faga cas siglas. Víctor, que opinas? Enlazando as dúas últimas intervencións, a perda de número de votos de Esquerda Unida e do PSOE é prácticamente idéntica. Hai moi pouca variación. A variación son 7 escanos que perde Esquerda Unida e ningún que perde tal. Entón, ese trasvase tampouco creo que sexa tan determinante. Quero dicir, a circunscripción electoral é a que é, o sistema electoral que temos é o que é, evidentemente non estamos aquí para queixarnos. Pero os votos de Esquerda Unida non se foron a outro sitio, non? Bueno, ou igual non foron, quero dicir, non. Non, menos. A mí pareceme que sabedes que iso é o maior caladoiro que tendes en estes momentos. É que eso é falso, porque se fose... Eu creo que no estado do PSOE, o caladoiro de votos de Podemos do PSOE. Se eso fose certo... A ver, deixa de Víctor. Se eso fose certo, estaríamos outra vez competindo pola parte esquerda do tabuleiro. Estamos falando de tentar ser unha forza mayoritaria. Eso non se consigue únicamente limitándose... Aí os ciudadanos chegaron e puseron ficha. Non, eu penso que... Non, que va claro. Eso non vai pasar por aí. De feito, penso que numéricamente pode haber máis exvotantes do PSOE que do de Esquerda Unida, sobre todo erase noutras contiendas, non? Con respecto ao pacto entre Podemos e PSOE, pareceme totalmente... Que segue rindo, sabes que tomas a risa. Claro, que quero dicir, non sei... O sea, é coñecer moi pouco as dinámicas partidarias dunha outra organización para plantexar isto que poda darse. É certo que pode haber un acordo puntual en certa política, pero non pon investidura. Pon investidura... A única opción que podería haber sería, non sei, salvo Podemos, penso que calquera das outras é bastante máis probable. É certo que se evidentemente... Pero vai haber, aínda así, pactos puntuais, recoñeces que poden darse. O sea, evidentemente, se por exemplo se redita o pacto que hubo levado adiante por Elena Cortés, antigua consejera de Vivienda, en torno á protección das cuestións habitacionais, Podemos seguramente estivera por aí. Se o PSOE mostra que pode ser un goberno que antepón os intereses das maiorías sociais por riba de certas minorías, Podemos pode chegar a algún tipo de acordo, pero puntual, pero vamos, a nivel estratégico non cabe ninguna cabeza que a investidura de Susana Díaz este sustentada no apoio de Podemos, baixo ningún concepto, vamos. Eu non falaba de investidura, eu falaba de acción de goberno posterior, ou seja, do resto do goberno, claro. Política tamén, non? Pero que Podemos... Claro. Eso non é ter parcelas de poder. Eu creo que... Apoiar cuestións puntuais non é ter parcelas de poder, porque en ningún caso habería representantes de Podemos dentro do goberno andaluz. O sea, entón, hai que ser un pouco cuidadoso cando se manexan este tipo de conceptos. Iremos analizando, Víctor. Cando queiras, pero... Cando nos invites, Susana. Espero que máis veces, claro, por suposto. Pero neste caso non... Creo que é tamén imposible esa opción, honestamente, creo que non ten... Por parte do Partido Socialista, tamén dis. Bueno, a presidenta creo que onte era moi clara, decía que gobernaría solitario. E non hai unha maioría política... María leva moitos anos exercendo a profesión e xa te visto de todo. Non hai unha maioría política... He visitado de todo. Tantas cousas dixeron antes. E aí a súa forma de recibilo, non? Non hai unha maioría política suficiente agora en Andalucía para derrubar o goberno de Susana Díaz. Pero sí que é certo que o exercicio da actividade política, a acción política e a nova política onde Susana Díaz está instalada, onde creo que o Partido Socialista está instalado, fai obrigatoriamente que ante cuestións moi concretas e determinadas, claro que tengamos que sentarnos a falar con Podemos e con quen sexa, claro, isto é a política, isto vai desto, vai de rendir contas, e vai de que efectivamente e definitivamente neste novo tempo político temos que antepoñer os intereses da ciudadanía, do conxunto da ciudadanía, a intereses de carácter exclusivamente orgánico partidista, sí, aí sí que hai coincidencia. É que iso non é o discurso único. No, pero vamos a ver, que non é cuestión... Estáme a sorprender. Nunca escoitei ese... Pero si ese argumentario de Pedro Sánchez... Ese é o discurso que avalía o día seguinte de facer a promesa de que non se van a pactar. Non guapo, pero unha réplica de Pedro Sánchez. Isto o di Pedro Sánchez. Pechamos programa. A última mensaxe que queríades deixar en riba da mesa. A ver, Víctor, a túa. Con respecto ás eleccións andaluzas, decir que evidentemente estamos nun proceso de construcción, como temos insistido moitas veces, é moi complicado construir e avanzar ao mesmo tempo, cuns márgenes moi asustados. Andalucía é a única comunidade que
Podemos non ten Consello Cidadán Autonómico, froito de que tiveron que pospoñerse despois desto, quer dicir, hai un conxunto de factores que pese a asumir que non se logran os obxectivos nestes comicios, estamos nunha fase de crecemento e os datos que hai enriba da mesa poñen unha cousa en clave, que hai unha maioría social e o cambio político pode ser posible se fan as cousas de forma correcta. Intentaremos facelo nesa liña. A ver, José Ramón, unha última cousa, breve. No, coincido no que se comentaba e lo que comentaba antes, que me parecía que hubo una respuesta como muy escéptica, ¿no?, por parte de María. No sé si Víctor creo que fue más comedido, pero cuando falaba de ese nuevo tempo político, etcétera, y que se inaugura, entiendo, en Andalucía, comentaba onte o secretario general do Partido Socialista en Galicia, Besteiro, dice que non hai unha nova clase dirixente, por tanto, obligatoriamente hai unha nova forma de facer política. Para min, volvo a repetir, que nunca cuestionei, pero eu e moitos socialistas non cuestionamos manifestacións de carácter político, cidadán, novedosas, rupturistas, etc., porque nos parece saludable. Como non vamos a ter a obligación, en definitiva, de poder chegar a entendernos e antepoñer os intereses do conxunto de ciudadanía, que é o que, en definitiva, te sustancia a acción política? Isto é así. A bella política isto non o entende. Pero o novo tempo. Si, os novos tempos son os que se produxéronse hoxe xa en Andalucía con 14 ou 16 novos detidos por casos de corrupción con cursos de formación. Son novos tempos que había... Esos son viejos políticos. E, por certo, cos que loitou vehementemente a propia presidenta da Comunidade Autónoma. O vas a negar eso? Aforando a Chávez e Griñán. Aforando a Chávez e Griñán. Pero que potestad tiene Susana Díaz para aforar a Chávez e Griñán? Hai que ser rigurosos en eso. A ver, que María, en 10 segundos que remata María, repasamos. Só decir, en eso estou de acordo con Víctor, que non me parece que os datos obtidos en Andalucía sexan extrapolables para nada ao resto das contiendas electorais que vai haber no territorio nacional. Paréceme que é un caso moi específico, vamos, que está exclusivamente atañe á comunidade andaluza. Bueno, pois hoxe deixámoslo aquí, pero sobre esas eleccións volvemos mañá e tamén sobre, por suposto, o panorama preelectoral aquí en Compostela. Grazas a José Ramón e a María, que son xa habituais. A Víctor, moitísimas grazas, que espero que tamén sexa habitual nas tertulias. Moitísimas grazas a todos, grazas por seguirnos. Mañá volvemos a hora de sempre para analizar como facemos sempre a actualidade que deixe a xornada. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.